Se o Cambados quixera comprar a alguén, non compraría dos laterales, compraría o porteiro, supoño. E non iría con medio millón, se o Cambados quixera comprar, irían con moito máis cartos a comprar. Este é Sito Miñanco durante a súa presidencia no Cambados. Estaba no máis alto. Bueno, a aspiración do presidente é facer un equipo para non pasar problemas, un equipo para estar aí arriba luchando nos puestos de cabeza. Esta é a foto da súa primeira detención en 1983 e esta da última, en 2018. Pasaron 35 anos. Sito Miñanco comeu a máis da mitad da súa vida de momento na cárcel. E con este rapaz comeza todo. É a historia dun fillo de mariñeiros de Cambados que soñaba con ser unha estrela do fútbol. O que non conseguiu como xogador, pelexaría como presidente do seu clube para conseguir o seu soño, deixar a súa pegada para sempre en Cambados. Sin o apoio da afición, sin o apoio do ayuntamiento. O soño de Sito probablemente hubiera sido ser alcalde de Cambados. Nacía no seo dunha familia mariñeira no barrio de Santomé en 1955. Era unha familia con barco propio pai, dedicándose ao negocio da pesca, e, medianamente, sí, era familia mariñeira, sí, e el foi mariñeiro tamén. Pai de 3 fillas que sempre o apoyarían. El tuvo nese aspecto unha vida moi dentro duns certos cánones. Marido perdoado unha e outra vez. Que foi un home infidel, pois claro que foi un home infidel. Tuvo unha infinidade de aventuras con mulleres, non? El era un Don Juan. E apoio para a súa rede de colaboradores e amigos en apuros. Pagou algunha operación a algunha persona. En Sito Miñanco é imposible separar a faceta das súas relacións persoais da delituosa, porque el mesmo misturou todo, implicando os que o rodeaban. É un home intelixente con moito ollo para o marketing social, como digo eu. Un tipo que se vendeu moi ben sempre e que coidou moi ben da súa comunidade. E iso é o que lle creou esa fama de bandido generoso. O home que condicionou a imaxe dunha vila enteira. Cambados non son esas poucas persoas que nos deron esa fama. Cambados é moito máis. A historia de José Ramón Prado Bugallo. Sito, o dos Miñancos. Un bo tipo. Alto, ben parecido, eso, sí, non? Pero bo tipo. Pero tú crees que pode ser un bo tipo, un tipo que se dedica a introducir miles e miles e miles de kilos de cocaína? 5 de febreiro de 2018. Sito Miñanco é detido en Alxeciras por estar relacionado cun cargamento de 5 toneladas de cocaína, xunto con polo menos 30 arrestados. Na operación tamén detiveron a filla maior de Sito, un fillastro de Laureao Nouviña e a primeira muller de Sito, Rosa María Pouso Navazas, o círculo máis próximo a Sito Miñanco. É inexplicable tamén porque se supone con todos os patrimonios que lle han incautado tiña a súa vida máis que resolta para ele e para 7 generaciones posteriores, non? A filla maior, Rosa, está vinculada coa inmobiliaria San Saturnino. Só entre 2005 e 2007 ingresaría 1,3 millóns de euros que, entre outras orixes, debían provir do alugueiro das instalacións da empresa Estaleiros o Facho, unha propiedade que xerou, segundo o fiscal, ingresos sen xustificar. A súa exmuller, Rosa Pouso, tamén está vinculada coa inmobiliaria San Saturnino e sobre ela tamén pesa unha posible multa de 10 millóns de euros. En total, na Operación Mito, afirma o fiscal que no ámbito máis próximo a Miñanco existen bens por valor de 15 millóns de euros. Pero de onde sae semellante patrimonio? Actuaban como unha organización familiar? O modus vivendi destes persoaxes na seu escalada delictiva terminan involucrando a todo o seu entorno familiar. Sito Miñanco tivo 2 fillas con Rosa María Pouso Navazas. Rosa é a maior e detivérona na última operación por branqueo de capitais. O típico que teñen a seu nome diversos negocios que a xusticia considera que se utilizan para branqueo de capital. A súa outra filla é Isabel Prado, a menor, abogada. Ten despacho en Madrid. Non aparece na última causa, pero fíxose coñecida por representar ao seu pai. Incluso cando salía do cárcere, se fose de permisos ou definitivamente, iban a esperalo as 2 fillas sempre. As fillas tuveron unha relación excelente co pai sempre.
Esta era a vivenda de Sito e Rosa en Cambados. Ela foi a encargada de manter a unidade familiar no tempo en que Sito estivo no cárcere. Sempre lle falou ben do seu pai, non? E de feito, levouna sempre aos vis-a-vis, dentro do cárcere, sempre lles facía regalos ás nenas, sempre nunca lle faltou de nada, non? Non teño dúbidas de que el se enamorou de Rosa e seguramente se casou enamorado. Rosa é unha persona incapaz de traicionar a nadie, e menos a él, porque é unha persona moi fiel, que, bueno, a min xente que os coñecen, que creen que ela sigue enamorada del, de alguna maneira, non? Entonces, é imposible que Rosa o traicionara. Aínda así, Enrique León lembra como no primeiro rexistro de 1983 Sito estaba na casa con Rosa. Sentiuse moi ofendido porque a muller tiña ali 4 ou 5 cartóns que debía ser para o consumo dela e del, supoño. É dicir, que buscasme a ruína, ter aquí isto, eu non sabía nada porque tes isto aquí e tal. Hubo que paralo porque se ponía moi violento e tal, pero bueno, por 5 cartóns de tabaco, pero estamos falando de 3.000 millóns de pesetas en 6 meses, de tabaco. Vas te poñer así agora que te deixa a tua muller en paz, que non te... Nin ela quería, nin o marido quixo tampouco que ela se metera. Eu creo que ela sempre xogou ese papel de coidar da casa e de ocuparse das fillas. Esta é Odalis Rivera de Gracia, a panameña. Con ela, Sito Miñanco tivo unha terceira filla en Panamá. A nena puxéronlle como a nai, Odalis, e leva o apelido de Sito. Nesta foto, vémola con Isabel Prado, a filla abogada coa que mantén unha boa relación. Analizaremos as claves do paso de Sito por Panamá, pero antes imos facer unha viaxe no tempo ata Cambados, ano 1955. Entramos ya por las tierras de Salmés, inspiradoras de imperecederas páginas de Cabanillas y Valle Inclán. Es la villa de Cambados. Nos anos 50, Cambados está formado por 3 núcleos, ademais ben diferenciados, que son Fefiñáns, Cambados e Santomé. Hoxe en día está xa todo máis unificado, digamos, pero na miña infancia, nos anos 50, os de Fefiñáns xogaban en Fefiñáns, os de Cambados en Cambados e os de Santomé en Santomé. E cada barrio tiña a súa propia idiosincrasia. O de Santomé é o barrio mariñeiro de Cambados, e ali nacía José Ramón Prado Bugallo o 23 de decembro de 1955, fillo de Eugenio e Rosa, unha familia coñecida como a dos Miñancos. Eso é de familia, un mote de familia que ven, pois creo que xa non sei dun abuelo ou dun bisabuelo, Comentou-mo xente da familia, de que vende do miñato, desa ave de rapiña, e que a un antepasado dele unha vez estaba xogando a partida e veu alguén por detrás, sacoulle a gorra, el protestou e dixe, non, foi un miñanco, que é a palabra con que se nota miñato. E miñanco, pois quedoulle... Outros din que o alcume familiar pode vir de que o miñato é un paxaro de actitude fachendosa e pícaro, aínda que outras voces relacionano cun antepasado que puido vir do Miño de Portugal, de aí o de Miñanco. Eran 2 irmáns e o pai era o que organizaba as festas da Valvanera, que era a patrona de Santomé. A nai vendía peixe e marisco e o pai tamén. O pequeno Sito criouse entre mariñeiros. A súa avoa exportaba peixe e así o cativo foi medrando naquel Cambados mariñeiro de finais dos anos 50 e principios dos 60. O mundo do mar nos anos 50, digamos nos anos 40, máis atrás, era un mundo de bastante pobreza. O mar era o sustento e a diversión. Nas ruínas de San Sadurniño era habitual ver bañándose o pequeno Sito a sair da escola. E como a moitos outros da súa xeración, foi a escola de Santomé, a de Dona Sara, unha mestra carismática e moi querida na vila. Foi un mal estudiante, xa aos 14, 15 anos xa deixou de estudiar, dedicouse ao marisqueo, ao furtivismo. Eran anos difíciles, e o furtivismo do can era unha saída para moitas familias. Sito xa era un adolescente no Santomé dos anos 70, e a saída inmediata era o mar. En Santomé, pois, fixeron as primeiras bateas de Cambados tamén, o sea, foi xente moi traballadora do mar e moi emprendedora. Con 15 anos empezou
a percorrer a ría para mariscar e pescar. Era unha familia pois, con barco propio pai e... Enrolouse co pai, probou tamén indo ás bateas, pero a súa vida como mariñeiro remataría no furtivismo do can, unha invasora técnica de pesca de arrastre. Era ni máis ni menos que un rastro, como os que había aquí, pero maior, de máis potencia, que tiña que ser arrastrado por barcos con bastante potencia. A escaseza fixo que moitos emigrasen. Nos anos 60 e 70 o mundo do cambados mariñeiro reclamaba dereitos e saídas. Unha historia que se repetiría no tempo, por exemplo, nos 80 coas mariscadoras. Entonces, cando había estas protestas de base, de mariscadores, mariscadoras, entonces as autoridades de Marina eran un pouco máis celosas e prohibían, non? Traballar no can era traballar na ilegalidade, ou traballar no filo desa legalidade. Entón, algunha xente acostumbrada a traballar fora da lei, a desafiar a lei, xente con máis, botada máis para diante, con máis osadía, pois sí, meteuse no negocio do fume, como dicíamos aquí. Empezando de furtivo, pois el aprendeu a esquivar o control e a vixiancia das embarcacións da Armada, que era a que se encargaba de controlar os furtivos. O contrabando de tabaco pasou a ser delito en 1982. Sito Miñanco, coñecedor da ría e experto piloto de planadoras, convértese tamén nun hábil construtor que prepara as súas propias planadoras no estaleiro O Facho. É técnico e coidadoso. Aínda así, non consegue librar das redadas e en xaneiro de 1990 perde unha das súas planadoras máis queridas, a Windstar, que foi comisada por contrabando de tabaco. A pesar de todo, Sito consegue facer cantidades enormes de diñeiro. Amasou unha fortuna e non chegaba a 30 anos. E comezou a gastar cartos e a facer ostentación. Non era raro velo nos 80 por cambados cun Toyota Supra, aínda que tamén tiña un Ford Capri. Eran coches de gran cilindrada para a época. Sí, é un clásico tamén entre os narcos, pues, vivir rodeado de todos os usos imaginables, non? Decía un gran xornalista norteamericano que o primeiro que facía un narcotraficante era comprar un Mercedes, despois que compraba un amante e que finalmente compraba un político. E logo tamén está pois, o famoso Ferrari Testarossa, que deixaba coa boca aberta a toda a xente, non? Cando vían pasar nos anos 80, ninguén tiña un Ferrari Testarossa, era un coche espectacular. O 1 de xuño de 1978 abría as súas portas o Casino da Toxa. Era a novidade entre a alta sociedade do momento. O xornalista Felipe Suárez chegou a contabilizar 107 visitas de Sito ao casino en 20 meses. O amor ao luxo é característica dos novos ricos, non? Algo parecido lle había pasado ao finado de Terito, que se autoprohibiron a entrada no casino da Toxa, porque tiñan unha ansia desmedida por xogar, polo xogo. Sito sempre viviu en chalés grandes. O último en que o detiveron tiña un custo mensual de alugueiro próximo aos 2.000 euros. Tiña 600 metros cadrados e ximnasio ao aire libre, ademais de piscina privada, grandes terrazas e xardín. E coches de luxo. Este é o vehículo que tiña alugado antes de ser detido en febreiro de 2018. Home, Sito é unha persona que manexou inxentes cantidades de diñeiro e non foi egoísta nese sentido. Foi unha persona que tratou moi ben a súa xente, que fixo moitos favores no seu barrio. E volvemos ao seu querido barrio de Santomé, porque Miñanco sempre amosou un afecto especial por este lugar. Hoxe segue ser un barrio mariñeiro, aínda que Miñanco chegou a ter prohibida a entrada a Galicia por parte do xuiz. Unha especie de cacique do seu pobo, pero cacique bo, no sentido de que el repartía os seus beneficios cos seus empregados. Chegou a ter máis de 100 persoas en nómina, e todos os que traballaron con el, pois, falan maravillas. En Cambados coméntase que se chegou a cambiar o día da celebración da Virxe do Carme para poder ter os barcos libres para unha descarga e a cambio arranxar a cuberta da igrexa. Como moitas outras cousas, hai testemunhas que o afirman, pero poucas ou ningunha proba que o confirme. Non sei, non me consta, non
Nunca se olleu falar así de... Ten feito outras axudas, daría donativos para as festas, sí, supoño que sí, que daría donativos para as festas, como outra xente, el daría uns donativos máis generosos, pero nada máis. É público notorio que pagou pois algunha operación a algunha persona cando un piloto dunha lancha del pois un accidente morreu, a viuda non lle faltou nada, e iso é o que lle creou esa fama de bandido generoso. Iso, desde o meu punto de vista, é o que fai máis peligroso. Crea esa corriente de simpatía, de dependencia afectiva de moita xente que non ven mal o que está facendo. Miñanco era un home con capacidades intelectuais notables. Un rapaz dentro do que son os parámetros deste tipo de xente, un rapaz razonable. Non era como outros que andaban metido no negocio ese do fume, chulo, engreído, prepotente. Non, era unha persona con unha certa don de xentes para tratar. Encantaba xogar ao fútbol, incluso ten vido a xogar a unha pachanguinha ao pabellón de deportes, onde eu traballo. Un home que hasta onde se sabe del non se fixo notar demasiado por ser violento. Nada, eu xa che digo, detuve en diversas ocasións e nunca foi ni un máis mínimo problema para a súa detención, nada. Va a mover la pelota, el referee dice nos fuimos, la pelota cae, golpe de cabeza. Final da Copa Libertadores de América, ano 1989. Alí, esta Copa é o equivalente a Champions en Europa. Nos penaltis xogan o título Olimpia de Asunción, un club paraguayo, contra o Atlético Nacional de Medellín, colombiano. Están no Estadio do Nacional de Medellín. É a cidade onde Pablo Escobar, o poderoso narco da época, é o rei. El está detrás do auxe do seu club. Pablo Escobar xa daquela era un personaxe internacional que aparecía nas televisións, aparecía nas reportaxes dos jornalistas e aparecía en todos os lados, non? No último penalti marca o Nacional e o Medellín gaña o título máis importante de América Latina. A alegría é máxima e ninguén cuestiona que Pablo Escobar é o que financia o club. Nunca un equipo colombiano chegara tan alto. Aínda así, houbera unha forte polémica porque Pablo Escobar era sinalado por influir o árbitro do partido desta final. Era o mes de maio de 1989. Nese mesmo momento, a 7.000 kilómetros de distancia, o Cambados de Sito Miñanco celebra que o ano seguinte xogará en Segunda División B. Nunca o club chegara tan alto. El tratou de imitar a Pablo Escobar na súa dedicación ao patrocinio deportivo, aos equipos de fútbol, a súa afección aos coches deportivos, aos coches de alta gama, etc. Pablo Escobar foi el mismo piloto de carreiras. El, de alguna maneira, quiso ser o Pablo Escobar de España, de Galicia. E igual que Pablo Escobar estivera rodeado de polémica cos árbitros cando o seu club gañara a final da Copa Libertadores, Sito Miñanco tamén tivo polémica nos seus anos como presidente. Se o Cambados quixera comprar a alguén, non compraría dos laterales, compraría o porteiro, supoño. E non iría con medio millón, se o Cambados quería comprar, irían con moito máis cartos a comprar. Así falaba José Ramón Prado Bugallo á cámara do programa En Xogo da TVG en 1988, a raíz dunha polémica sobre o meteórico ascenso do equipo. Pero ese flamante presidente non fora sempre así. Esta foto é de 1971. Sito Miñanco tiña 16 anos. Daquela era xogador do equipo xuvenil do Xuventude Cambados. E cando rematou a súa época xuvenil, aos 18 anos, pois non tiña a calidade suficiente para xogar no primeiro equipo. O soño do Sito de xuvenís era xogar neste super equipo do Cambados, que na 73-74 lograra 104 goles. Bueno, era máis ben trotón, non? Como dicimos habitualmente, un que non tal, pois era máis... Pero bueno, pois sí, era unha persona que sí lle gustaba o fútbol. Richard Charlín tamén comezou como xuvenil, pero el sí que pasaría do xuvenís ao equipo titular. Foi na temporada 79-80. Está aí a foto da súa estrea como xogador no primeiro equipo. El sí cumpriu o seu soño. De feito, Richard será dos poucos xogadores da canteira que vivan toda a época de gloria con Miñanco como presidente. Hoxe é o encargado do pabellón municipal de Cambados. Nós éramos un equipo de fútbol e tiñamos un entrenador que marcou unhas pautas desde o principio
e o que nos dedicábamos era a xogar a fútbol. Non había nin festas, non había nin esas caralladas que se falan. Si ben é verdad que no partido que fomos a xogar contra a Puebla, hubo xogadores que si foron na lancha que tiña sito e outros xogadores fomos no autobús. Pero non que desplazáramos aos partidos en yate, iso é, bueno. Os futbolistas son profesionais dese deporte, xogan e lles pagan. Non están metidos en ningún lío, nin como se dixo na época do Cambados, os futbolistas do Cambados eran os que pasaban cocaína e traballaban para Sito Miñanco. Iso é unha difamación, é unha falacia. Seguramente o mito que temos en Cambados é que vai a tarde en desaparecer, non? Nos anos previos a Sito, o Cambados pasaría por apuros económicos. Para solucionalo, Sito Miñanco faríase coa presidencia en 1986. O que non conseguiu como futbolista, faríao como presidente. O que fixo Sito Miñanco foi recuperar todo aquilo que el vivira como rapaz, non? E evidentemente eran outros tempos, falamos de hai máis de 30 anos. O éxito foi inmediato. En 3 anos, o equipo conseguiría 2 ascensos. Con este saque de honra comezaba o último partido da temporada en terceira. O ano seguinte, o Cambados sería un equipo de segunda B, o máis alto onde chegou na súa historia. Ese día da festa do ascenso meteronlle 4 goles ao Gondomar. Era o seu momento máis feliz. Pois recordo un día de moita liricia, non? En segunda B, o equipo chegou a xogar no Bernabéu co filial do Madrid. Incluso tiña xogadores que chegaron a probar co propio Real Madrid. Era unha época de gloria e Sito quixo deixar a súa pegada. Neses anos actualizouse o escudo do equipo. Pero o reto maior era o gran soño, cambiar a un estadio meirande. O Club Juventude de Cambados pois iba moi ben, creo que era en preferente. Sí, estaba a punto de ascender a terceira, entonces querían ter un campo decente, arreglar, o campo era municipal. E, bueno, pois entrevistar comigo a ver que posibilidades había de que o Concello mellorase o campo de fútbol. Un estadio novo era demasiado para aquela corporación, pero Sito Miñanco decidiu financiar a reforma el só. Neste lugar, situado aos arredores de Cambados, na parroquia de Vilariño, coñecido como Burgáns, nome que servirá con toda posibilidade para denominar o campo de fútbol, xogará a partir da vindeira temporada o Club Xuventude de Cambados. O equipo trasladouse do antigo campo da Merced ao que será o estadio ata hoxe, o de Burgáns. Hai un episodio que se conta, que se di, vamos, ainda que non está aprobado documentalmente, sábese de dominio público, que cando se fixo o novo campo de fútbol, foi no Concello, axudas públicas, da Diputación, da axuda e tal, pero os cartos non chegan e había que facer unha grada. E esa grada paga el, pero paga indirectamente. Oficialmente, esa grada foi feita por donativos de distinta xente de Cambados. Pero coméntase que eses cartos que donaron a serie de personas para a grada que foron dados por Sito. O Cambados de Miñanco era noticia e a Televisión de Galicia facíalle unha reportaxe para o programa En Xogo en 1988, cando o equipo pelexaba pola segunda vez. Desde que colleu o equipo a marcha foi sempre ascendente. Bueno, ascendente non, porque xa vistes que o ano pasado pois fallamos, non? Cambados, estás falando daquela de 8-10 mil persoas no pobo e ter un equipo que ascendía a segunda B, que na seguinte temporada incluso foi o mellor equipo dos galegos, por diante de Pontevedra, do Lugo, do Endesa, que daquela Endesa adestraba o Rodríguez Vaz, do Pontevedra de Estorrial. Era un ambiente realmente, podemos decir, traducindo aos tempos actuais, foi un ambiente de burbulla expectativa. Benito Cores, da Televisión de Galicia, é un xornalista de Cambados e daquela hai 30 anos foi quen conseguiu a entrevista con Sito Miñanco. Cales son as aspiracións do presidente para o ano que ven? Bueno, a aspiración do presidente é facer un equipo para non pasar problemas, un equipo para estar aí arriba luchando nos puestos de cabeza. O Cambados foi unha irrupción tremenda, foron camiñando do domingo en domingo como se fora un sprint masivo, gañaban case todos os partidos, os futbolistas non eran daquela categoría, en fin, todo iso foi un soño de 4 anos. O equipo chegou a facer unha xira por Panamá e Venezuela con todos os gastos pagados para os xogadores. Pois antes de acabar a temporada se nos dixo que si ascendíamos, que tiñamos unha xira por Panamá e Venezuela. Como prima eso, pero non como están dicindo que si facíamos
a pretemporada en países latinoamericanos, que non ten nada que ver con eso. E o 7 de maio de 1989, o alcalde entregáballe unha placa conmemorativa a Sito Miñanco. Aquí pechaba o soño que tivo un día como xogador xuvenil do Cambados. Sin o apoio da afición, sin o apoio do ayuntamiento. O feito de conseguir ser presidente do seu equipo de toda a vida culminou un pouco esa frustración de non poder ser un xogador de fútbol. Despois, claro, Sito deixou o equipo de presidente xa na temporada seguinte, no 90, e xa hubo cambio de presidencia, un par de anos máis en segunda B, e despois foi o declive absoluto do Xuventude de Cambados. Tivo todo o éxito que se podía ter no seu Cambados, ata xuño de 1990. O xuiz Garzón emite unha orde internacional de busca e captura e Sito non podería volver xa ao seu campo de Burgáns, aínda que o destino teríalle preparada unha curiosa xogada co fútbol, desta vez co seu querido Madrid. Fallou Soler, arrancou Aragón desde fora da área e unha vez dentro enviou para que Butragueño anotara a igualada. Butragueño empataba, pero non evitaba a derrota por 2-1 neste Madrid-Barça do 91. Sito era madridista confeso e vira o partido nun bar preto de Pozuelo de Alarcón. O Madrid descolgábase do tren da Liga e ás 11 da noite volvía amoucado para o chaleno que vivía. Esa noite detivérono e aí dixo a famosa frase: "Agora sí que me trincastes". Maio do 93, as dúas mozas que saen detrás do abogado e van para o xuizo estaban con Sito naquel chalé en que fora detido no 91. Nos rexistros era raro non atopalo con mulleres. As mulleres e o xogo foron os seus dous vicios máis destacados. Ele era un Don Juan. Bueno, para empezar, ele era guapo, era un home físicamente atractivo para as mulleres. Outra muller, Alejandrina Bonilla, aparece nun sumario despois dunha redada o 3 de decembro de 1983. En agosto do 90 aparece en Suiza vinculada a unha rede de trata de dominicanas. Enrique León detería xuntos a Alejandrina e a Miñanco. Cando fomos a deter en unha ocasión aí no Grove, que vivía en un chalé ali no Grove, nas aforras do Grove, dunha urbanización e tal, tuveron unha discusión diante de nós, empezaron a darse un ao outro e outro a un e terminaron no fondo da rúa, bueno, ali cando estábamos nos esperando. Ela puxose en contacto comigo por iniciativa dela porque eu daquela era delegado do Grupo Z, fundamentalmente para a revista Interview, entón pensou que se podía publicar aí algo do que lle pasaba, e o que me contou que lle pasaba era que fora maltratada durante unha detención. Sito poñía en risco a súa liberdade para poder ver as súas amantes. No sumario sinálase unha terceira amante en Arousa de 19 anos ou unha noiva en Barcelona. Incluso se rexistra a reserva permanente de 2 suites nun coñecido hotel de Pontevedra para os seus encontros. El tuvo moitas aventuras amorosas de todo tipo, non solamente nos baixos fondos das barras americanas, etc., no que se movía como pez na auga, claro, sino que, ademais, noutras esferas da sociedade, chegou a ter mozas, fillas de políticos importantes. Eu creo que a Sito gustaban as mulleres en xeral, canto máis guapas, mellor. E esta é Odalis Rivera, panameña. Nos primeiros meses de 1989 tiña 28 anos. Sito mantivo unha relación con ela. Na relación de Odalis Rivera e Sito Miñanco había, desde logo, había esa atracción de Sito polas mulleres caribeñas, polas mulatas, polas mulleres latinoamericanas, pero tamén había unha base de influencias, unha base de negocios. Sito e Odalis trasladáronse a vivir a Panamá. Elixiron a zona de Punta Paitilla, unha das máis caras do centro da cidade, rodeados de rañaceos. O edificio no que viviron era a chamada Torre Presidente, un piso de luxo, con estas vistas de Punta Paitilla. Odalis era unha familia influinte de Panamá, era, ademais da súa Dulcinea, era a súa socia. Odalis era filla dun ministro de Manuel Antonio Noriega Moreno, o ditador militar que gobernou Panamá entre o 83 e o 89. El incluso chegou a patrocinar unha campaña patrocinar non, aportar diñeiro para unha campaña do general Noriega. Sito e Odalis vivían no mellor barrio e visitaban habitualmente o casino do Hotel Marriott,
onde eran coñecidos entre a alta sociedade panameña. Coñecíano como el millonario gallego, el gallego, simplemente, pero era tamén moi popular ali, porque as persoas que soltan diñeiro con facilidade enseguida se fan populares. Odalis é detida en 1999 en Panamá acusada de tráfico de drogas. Saiu de prisión en 2004. Chamábanlle tumbadora, termo para designar os que rouban a lixos a outros narcos. Probablemente Odalis xa o colleu nunha idade máis madura, probablemente pois, xa se deixou guiar un pouco máis por ela, non? Ano 1986. O Galicia Caníbal era o éxito do verán. Os resentidos, de feito, visitarían neses anos varias veces Cambados. Era o boom das revistas do corazón. Estaban de moda personaxes como Julio Iglesias ou Chicholina, e moitos empresarios querían fotografarse con eles. Eu lembro, por exemplo, que había en Vigo un empresario da noite, Telmo Domínguez, que tiña unha sala de festas que se chamaba Telmos, que era un personaxe oscuro, desde logo, un personaxe que acabou tendo problemas ca xustiza e relacionados ca violencia, ademais, que traía a Julio Iglesias, fotografiábase con Julio Iglesias, trouxo a Vigo, por exemplo, a famosa Chicholina, aquel personaxe da farándula italiana. Isabel Pantoja estaba no cume da súa carreira. En 1984 enviuvara de Paquirri e estaba presente en todas as revistas do corazón. No 85 sacou ao mercado o seu tema Marinero de Luces, a canción dela máis coñecida. Sito Miñanco quería coñecer de preto aquela grande Isabel Pantoja. De lo cual me alegro muchísimo porque me da muchísimo ánimo y mucha fuerza para seguir. Hay el rumor en Pontevedra que la Pantoja va a actuar en una sala de fiestas cercana a Pontevedra. Y en el último minuto, esa actuación en esa sala de fiestas se cambia y se hace en el pabellón municipal de Pontevedra. Lo que es el pabellón abarrotado de público, esto fue un clamor total a lo largo de toda la noche, se ganó todos los laureles la Pantoja. E despois daquel concerto, Tino Viéitez foi entrevistar a Isabel Pantoja. Una vez que terminamos la entrevista, me propone venir a cenar con ella y además aquí a Cambados. Esto éramos casi 14 comensales. Nos sentamos todos a la mesa y tal, y yo me presento al que tengo a mi lado y le digo, yo soy Celestino Viéitez, y él me responde, yo soy Sito Miñanco. Recuerdo que el marisco que era fresco, que era abundante, que hubo anécdotas ahí. La anécdota de que le colocan un cántaro de agua sobre la cabeza a la Pantoja pues riéndose y demás, una situación muy agradable. Festas, famosos e luxo. O círculo da ostentación dos 90. O único que lle faltou a Sito foi un pazo. Outros si o tiveron. Este é o Pazo de Vilarreal, en Vilanova. Foi propiedade dos Charlíns. Fixéronse con el en 1991 por preto de 85 millóns de pesetas. Só puideron aproveitar 4 anos. Foilles embargado en 1995 pola Audiencia Nacional. O mal estado interior que chegou a ter con extravagantes reformas choca coa arquitectura dun pazo de case 3 séculos. Finalmente sería mercado polo Concello de Vilanova para goce do pobo. Ahora alégrome de que este nas nosas mans. Sito foi o único dos 4 que non tiña o seu pazo. Miñanco, Charlín, Terito... Como era realmente a relación entre eles? A chamada cooperativa, que algúns lle chamaron cooperativa, que era unha asociación entre varios contrabandistas, durou apenas 6 meses. En realidad, cada un traballou pola súa conta. Charlín por un lado, Sito por outro, Laureano por outro. O máis próximo a Sito Miñanco é Laureano Ubiña, os dous de Cambados, pero Laureano 11 anos máis vello que Sito. Eran personas moi parecidas, eran personas de orixes humildes, persoas da clase popular, persoas que
non tuveron moita escola, ao mesmo tempo eran diferentes. Sito era un home máis tranquilo, máis civilizado, e o outro era máis bruto, máis... En 1987, os Ouviña compraron o Pazo de Baión a través dunha rede de sociedades do ámbito de Sito Miñanco e Pablo Bioque. É a propiedade máis grande de Albariño das Rías Baixas. Foi un lugar simbólico da loita contra o narcotráfico polas protestas que diante del facían as nais contra a droga en 1990. Os Ouviña pagaran por el en 1987 alrededor de 200 millóns de pesetas. E a axuda que tiveran foi importante xa que o Pazo non estaba a nome dos Ouviña. ¿Y con qué dinero compró usted el Pazo Bayón? Yo no compré Pazo Bayón ninguno, señor. No es mío. ¿Pero intervino en la compra? Intervine en la compra. Yo intervine en la compra cuando fue que estaban estos señores en trato de comprar eso, sí quería ir para allí de gerente. En 1990, Ouviña negaba no xuizo da Nécora que el mercara o Pazo, pero 22 anos despois, no 2012, non tiña problema en recoñecelo. El Pazo en aquel entonces costó 275 millones de pesetas, con 40.000 litros de vino dentro. Y cuando me echaron de aquí, en el año 95 había invertido en total como 1.200 y pico millones de pesetas. Ese dinero nunca fue procedente de narcotráfico ninguno, porque yo anteriormente me había dedicado al contrabando de tabaco y no fue procedente de tráfico ninguno, porque el primera acusación que tengo de tráfico de hachís es del 97 y la primera condena es en el año 99 y firme en el 2001. Estas declaracións veñen a raíz da loita de Laureano por manter o seu ben máis preciado. Se os Ouviña mercaron o Pazo de Baión en 1987, no 95 a xustiza embargóllelo para saldar a multa da Operación Nécora. Logo, as administracións públicas quixeron poñelo á venda, pero Esther e Lara Ouviña, fillas de Laureano, presentaron un recurso ao seren maiores de idade e considerar que formaba parte da herdanza da súa nai, Esther Lago, daquela xa falecida. Eso fue un robo judicial cometido a mis hijas. Si el Pazo era mío y de la difunta de mi mujer murió un año antes de ser juzgada, señores. Murió un año antes, no pudo ser juzgada. Y a mis hijas no se dejó personar en la causa. Finalmente, a xustiza autorizou a venda e que os ingresos fosen pro Estado. As nais contra a droga que protestaron diante del nos 90 celebraban agora 28 anos despois que o Pazo fose de titularidade pública nun simbólico acto no 2008. O certo é que Laureano Ouviña e Esther Lago nunca chegaron a vivir no Pazo de Baión e viron incumplido o seu soño de colocar unhas esculturas de pedra da parella que os inmortalizase no xardín. A súa relación é clave para entender a Operación Nécora. ¿Usted está casado con Esther Lago? Sí, señor. No es su primera esposa, es la segunda. Es la segunda. Nunca hai dúas e tres. A risa, logo. Coñecéronse cando ela foi traballar como secretaria nunha empresa de Ouviña. Os dous viñan doutros matrimonios. Compenetrábanse á perfección. Laureano facía o papel de marioneta ignorante e executor e ela o de cabeza pensante. Ouviña presentouse no xuizo da Nécora en zocos. Eu xía de lejóns e arados e tratores, deso sí, é facer viño. De tratores e lejón deste de 4 libras e media. No, mire, tiene usted derecho a contestar en gallego o en castellano, pero tenemos el problema de que si usted contesta en gallego... Es una azada, un legón es una azada de 4 libras y media, es de grande. Sí, yo lo entiendo perfectamente. Ela era unha persoa con moita cabeza organizativa, con moita capacidade de xestión, con unha persoa inteligente, e iso marca. Laureano chegou a dicir que era ela a que lle daba os cartos para ir tomar uns viños. Sí, eso sí. Yo cuando quiero tomar una botella de vino le pido 1000 pesetas, se me las dan voy y si no me quedo en casa. Unha estrategia que de pouco lle serviu. Este era o momento en que os declararon culpables no xuizo da Operación Nécora. Y debemos condenar y condenamos a los procesados Laureano Ouviña Piñeiro y Esther Lago García a la pena de 12 años de prisión mayor. Foi un momento duro para a parella porque dende aquela pouco tempo puderon estar xuntos, sempre con entradas e saídas do cárcere. Non foron Romeo e Julieta, seguramente, pero desde logo foron a parella máis significativa.
Unha parella moi querida, pero sempre separados polas entradas e saídas dun e do outro do cárcere. Pero no 2000, Esther Lago saía da prisión de Soto del Real. Fora condenada na Operación Ocaso, pero é a última vez que sairía do cárcere. No voy a hacer declaraciones. En febreiro do 2001, Esther Lago ia a buscar pola... A vida de David Pérez Lago seguiu vinculada ao narcotráfico. Foi detido no 2006. Daquela, a súa abogada e parella sentimental era Tania Varela. Chámanlle a narcoabogada de Cambados. Foi a única muller española nas listas de Europol. Detivérona no 2018 e levaba 5 anos en busca e captura. Dice que a Laureano Viña non lle gustaba a compañía de Tania para o seu fillastro. De feito, a exparella de Tania fora asasinada a tiros no 2008. Probablemente é verdad que ele tratou de proteger a este rapaz e non metelo nesas cousas. O Viña, se algunha característica tiña, que era un paisanote galego, non? Pero, bueno, a información que procede desta xente hai que mirala con lupa, porque Louviña a min mo dixo, por exemplo, moitas veces que ele non tiña nada que ver con narcotráfico, que ele que era capaz de xurar que morra por non sei quen, que non toquei a droga ni na vou tocar. Demostrouse que si a tocou e que xa estaba tocando naquele momento, non? Vostede ten recoñecido que se adicou ao contrabando de tabaco. Bueno, hai moitos anos. Non agora, hai moitos anos. Este é Vicente Otero Terito. Creou as súas redes do contrabando de tabaco nos anos 60. Sito Miñanco traballara para el nos 70 como piloto de planadoras. Vicente Otero tuvo moitísima influencia política. Sito tamén, pero foi máis unha influencia política local. Terito quixo de sempre desvincularse da cocaína. Eu, como vou en contra da droga, apino que non é correcto. Que non é correcto. Non é correcto, para mí non é correcto, porque a droga mata aos seres humanos. É moi distinto a traballar no tabaco a traballar na droga. O certo é que non se chegou a demostrar a relación de Terito coa cocaína. O seu propio fillo facía estas declaracións desvinculando o de Sito Miñanco. Sito Miñanco conoce de oídas a Vicente Otero porque allí lo conoce todo el mundo, es un personaje popular, pero él no conoce personalmente a Sito Miñanco. Charlín foi outro dos que negou que traficase con cocaína. Chegou a dicir que nas escoitas a policía confundía o marisco coa droga. Mira, tengo 400 kilos de la blanca, muy buena y tal, y te bajo 50 pesetas, pero llévame 400 kilos, que me voy apurado y tal, porque teníamos a lo mejor mucha almeja. Pues según la policía no estoy hablando de almeja, estoy hablando de coca. Con Sito Miñanco no foco mediático, nin Charlín nin Terito querían verse relacionados con el ou a cocaína, pero non eran os únicos. Se vencellaba a dúas persoas con narcotráfico, co contrabando en xeral. Fernando e Andrés son os Lulús. Nos 90 eran dous mozos irmáns de Muxía relacionados con narcotráfico. Dice que a súa influencia chega ata hoxe. Tamén querían facer un lavado de imaxe e desvincularse de Sito Miñanco.
Non sei, non temos nada que ver con eso. Efectivamente, se nos relacionáramos con eles, podíamos telos, pero como non nos relacionamos con contrabando, ni sabemos nada do tema do contrabando, pois non temos medo a eso. Eu que sei, non sei. Finalmente, os lulús serían procesados en 1994 e 2 anos despois, tamén en 1996. A TVG era o foco mediático, pero a entrevista que máis repercusión tivo na época foi esta. Antonio, como foi que entraches no mundo do contrabando? Bueno, yo llevo este contrabando 3 años o 3 años y medio, y creo que como un poco como la mayoría de la gente de Los Ríos, por cuestiones económicas, está claro. É o programa Corazonada, presentado por Xosé Ramón Galloso. A entrevista con Padín foi fundamental na Operación Nécora, ata o punto de que se proxectou na propia sala do xuízo. E pois o que si recordo, por riba de todo, cando cruzo as primeiras palabras, ola nos presentan, veas un home absolutamente desbordado, unha cara de medo, unha miradas fugaces constante a todos os sitios, é dicir, un home que estaba sendo consciente do paso que estaba dando e do lugar onde se estaba movendo a súa vida. Cuando se hace una operación se hace para ganar mucho dinero, ¿no? Se manejan cientos de millones y miles de millones. Que chegara ás túas mans a posibilidade de ter que entrevistar a un arrepentido de todas aquelas situacións, un narcotraficante, alguén que se dedicaba... causaba un certo respeto. Bueno, vamos a ver que lle preguntamos que me vai decir, como virá rodeado. En realidade... por que non decir asustado, non? Asustado. Cantas descargas fas? O fixeches neses 3 anos e pico que levas? Sí, de tabaco bastante a menudo, ¿no? Pues lo que se trata de drogas, pues se puede hacer una al año o así. E eu realmente, a día de hoxe aínda, quedo realmente estupefacto e asombrado do que ali aconteceu e que non nos enteramos. A vida de Miñanco acabou por ser a dun prófugo dende aquela primeira detención no 83 por parte de Enrique León. Escaparía xa sempre da xustiza dende o 91, cando fora detido no chalé Las Acacias, en Pozuelo de Alarcón. Daquela Sito pasaría 7 anos no cárcere, pero a súa saída xa nunca máis tería proxección pública. Era o ano 91 e tiña 36 anos. Sempre escapando, reincidindo e investindo nos mellores abogados. Eles din que algo que levan no sangue, que eses chutes de adrenalina que enganchan moitísimo, esa emoción de vivir perseguidos e conseguir esquivar os controis, pois engancha de tal maneira que non son capaces de deixalo. Sito Miñanco está enganchado ao narcotráfico, Sito Miñanco pues, leva ao seu modus vivendi, a forma de delinquir, unha e outra vez repite e reitera. En o 2001, Miñanco fora acusado polo transporte de 5 toneladas de cocaína a bordo do mercante Agios Constantinos, interceptado preto de Santa Cruz de Tenerife. Analizándoo fríamente, Sito Miñanco comeu a máis da mitad da súa vida de momento na cárcel. Bastante máis. No 2001 bautizárana como Operación Grumete. Vivirá o xuizo no 2004 con aspecto canso. Estaban implicadas 26 persoas, galegos e colombianos. Queremos leer un pouco, trasladar á sociedade a lección de que, evidentemente, dedicarse ao narcotráfico non sirve de nada. O 90% dos narcotraficantes son detidos, pasan a súa vida, ou a mitade da vida, no cárcere, e ao final, para que? Non ten sentido ningún. As autoridades sempre din que Sito non nos sabe deixar, como que non o deixou a tempo, que se o deixara a tempo tal vez tivera conseguido pois vivir ben sen estar no cárcere, pero de Sito se di sempre, din as autoridades, que é un home que non sabe facer outra cousa. A última vez que saiu do cárcere foi en 2015. Estaba en réxime de semiliberdade para traballar nun aparcadoiro. El quería ir de bateiro ao Mexillón, pero a xustiza non llo permitiu, porque non podía nin pisar Galicia. Os ingresos de traballador do aparcadoiro non se correspondían cos gastos do chalé en que vivía. As contas non cadraban unha vez máis e os investigadores sabían que non deixaría de planificar operacións. E así foi. En febreiro de 2018 foi a súa última detención. Na última detención, cando ingresou no cárcere, lle colleron 6.000 euros cando entraba no cárcere. E levaba a súa roupa
eses 1.000 euros en efectivo para comprar allí pois vontades, para facerse a súa estructura. Condena tras condena, entradas e saídas do cárcere, todo para acabar hoxe en día en prisión onde xa pasou 23 anos de vida. Dende que é maior de idade, pasou máis da metade da súa vida no cárcere. E cuidado, espera a esta última, porque se esta última é condenado, Sito Miñanco pode salir da cárcel con 80 anos ou máis, Pero non deixa só un legado vital de prisión. Na súa vila, en Cambados, están cansos. Queren pasar páxina. Podeche dicir, eu son Charlín, a miña filla estudia en Salamanca e parece que é algo extraordinario, non? Ou como os que teñen o apellido Ouviña, ou os que teñen apellido Fariña, son apellidos moi habituales de Cambados. Entonces, para nós é unha cousa habitual, para a xente de fora chócalle, pero para nós é unha cousa moi normal. Fixen un viaxe e encontréme con xente de fora de Cambados e que o primeiro que che preguntan é, bueno, que moi a Fariña por ali? Bueno, parece que temos que estar pedindo disculpas ou perdón polo que pasou aquí, Estas son imaxes dunha homenaxe a Ramón Cabanillas dos anos 50. Entre os asistentes estaba Álvaro Cunqueiro e o Cambados que Cabanillas describiu como probe, fidalgo e soñador. E volvemos a este punto, o que nos leva a outros Cambados que nos evocan a parte máis creativa desta vila, onde combate a sombra do narcotráfico con outras luces, como a da centenaria banda de Castrelo, unha das máis antigas de Galicia. O Cambados máis creativo dos artistas como a Sorei Ouleiro. O Cambados alegre e festeiro, namorado da música tradicional. O Cambados da capital europea do Albariño, orgulloso do seu viño. Ou o das loitadoras mariscadoras e mariñeiros de San Tomé. Hai moitos máis Cambados, con caras loitadoras, artísticas e prolíficas. Só vimos unha pequena parte, o Cambados que Cabanillas podería definir co título do seu poemario. O Cambados da terra soballada.